Bergondo, como, bueno, pois é outro dos nosos temas estrela hoxe no termómetro. Rocío Padín, que se atopa nesa explotación de Lugo que algo ten, porque tres gañadoras de Miss Vaca saíron de aí, desa explotación. E nos, Rocío, queremos saber hoxe pois que características ten que ter unha vaca que queira optar a ser a máis guapa de Galicia. Rocío, contanos. É que nin unha nin dúas, tres Miss Vaca Galicia saliron daqui da gandeiría de José Antonio de Ángel. Moi bo día, Ángel, como estás? Moi bons días, estou moi ben, moi contento de estar aquí con todos vós. A ver, estaba preguntando aquí, Rocío, cales son as características para que saian daqui tantas misses, Dios mío. Mira, as características, sabes, o principal é, a ver, unha boa morfología que é o que máis puntúa, pero despois é a elegancia. Tú ben ves que cabeza ten, bonita, bons aplomos e bon dorso. A vista está. E a cornamenta mirando para arriba. Sempre. Ese é o máis bonito que pode ter unha cabeza dunha vaca. A cornamenta hacia arriba. Sempre para arriba. E máis, mira, estamos aquí con José Antonio, que José Antonio tía, é un experto en levar as vacas ali ao lugar da televisión de Galicia para ganar esos concursos. O saber estar no concurso tamén é moi importante. Tamén é moi importante saber estar, sí, sí, sí. Porque, claro, se non che están quietas ali, non desfilan como ten que ser. Sí, pero eu levo as avisadas. Se non estades como é debido, non hai ración. E ti levarlle xa a lección da casa. Sí, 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 xa van co tema posto. Aprendido. Pero sí. Mira, que lle dades vos aquí para que salgan tan boas vacas? Non lle damos, temos boa genética, e, bueno, despois ben ves, teñen un bon pasto, e bon forraxe, e despois a súa ración que lle damos. A súa ración diaria que lle dan. A ver, Ángel, pero dadeslle a hora do té, teñen hora do té estas vaquiñas. A hora do té normalmente cando máis lle gusta, cando van daqui do prao pa casa, a seis da tarde, é cando máis lles presta. E unha boa música. Ah, bueno, que lle por música tamén, ahora, na hora do té. Na hora do té, para que fagan unha canción, sobre todo unha bachatita, que é o que máis me gusta a min bailar. Ah, eu que pensei que lle iba a poñer música clásica, porlle bachata. Poñolle bachata para que se mueva, hai que tener estilo tamén aí. Claro, porque así tamén empeza a vaca a saber desfilar. A saber desfilar, na masa. Que oi a música la xa se pon. Di, aquí algo pasa, estamos nun certame, hai que poñese xa elegantes. A ver, falando de poñernos elegantes, para o próximo ano, ti xa tes pensado que vaquiña vas a levar? Si, sí, para o próximo ano, se vou e me presento, levo a marquesa. Tádela vendo aí en pantalla, compañeiros, mirade que fermosura, que saber estar, que aplomo, que todo. E vamos a bautizala, entón. Vamos, bautizala. A ver, José Antonio, vente para acá que vamos a bautizar a Marquesa en riguroso directo no termómetro, compañeiros, a jarra de maíz. Veña, Marquesa, eu bautízote no nome do micro, da temperatura e do termómetro. Marquesa queda aí bautizada para todos, así que no próximo certame, si Ángel e José Antonio se presentan a Miss Vaca, irán con Marquesa. Iremos con Marquesa. Apuntade o día, compañeiros. Está falado. Está falado, está dito, sí, sí, sí. Ti crees que Marquesa ten papeletas para ganar Miss Vaca? Sí, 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 por supuesto que sí. Que lle ves aí a Marquesa? Veixo lle todo ben, mira, a plomos, ten bon presentar ela, mira, elegante na cabeza. É tranquila, todo, é tranquila. Compañeiros, pois vou quedar aquí botando unha bachata con Ángel, porque dicen que bailan bachata, eu tamén vou bailar. Veña, compañeiros, aquí quedo. Pero qué ven quedades ahí, pero qué estilazo.